Nos diriximos ata Baña, tal como avanzábamos onte, os está conosco o seu máximo responsable, o alcalde José Antonio Pereira, que se nos escoita ao outro lado do fío telefónico. Bo día, José Antonio. Hola, moi bo día a todas e a todos. Unha seria problemática a que traemos hoxe tamén aquí este tempo de entrevista derivada dos problemas de atención no Centro Médico da Baña. Bueno, creo que é algo xeral, pero a información desta volta nos traslada ata o Concello da Baña con unha problemática bastante severa porque afecta ao servizo, aos seus horarios, a diferentes áreas. Estamos vendo, segundo as informacións que nos trasladabades, que a atención que se recibe na Baña, pois podemos decir que é totalmente inaceptable, tal como tamén nos comunicabades, non? Sí, bueno, temos un serio problema. Xa levamos tendo dende fai tempo, non? No centro médico onde, pois, parece que ser que é habitual por parte da xerencia da área de Santiago non cubrir na maior parte as baixas que hai no centro médico. No centro médico da Baña, pois, temos 3 médicos de cabeceira, unha pediatra que ven 2 días a semana, outros grandes problemas que temos na Baña, non? Pero bueno, a gota que colmou o vaso pois foi esta última semana, non? En donde tuvemos pois días en donde solamente había un médico. Pois por dar 3 exemplos concretos con datos, o día 24 de agosto había un médico solo. O día 25 de agosto hubo un médico solo, a condición incluso de un horario reducido, de 8:30 da mañá a 12:30. A partir de aí mandárono para outro sitio cubrir outras guardas. Entonces estuvo un par de horas nada máis no centro médico. O 28 de agosto volvemos a ter o mesmo problema en donde solamente hai un médico. Na maior parte dos casos, incluso cando hai un único médico que está de baixa e que eran os outros dous, xa non cumplen os requisitos e xa non fan cubrir esa baixa, o sea, xa é habitual, xa no centro médico sabemos que se falta un médico non se cubre esa baixa. Eso está nos producindo pois un gran problema para os veciños, evidentemente. Non só no ámbito de medicina xeral, senón tamén no pediátrico, que aí quizás a cousa ainda é máis agudizada. Na pediatría levamos, pero anos e anos reivindicando un servicio de pediatría de acorde ás necesidades do noso concello. O servicio de pediatría témolo compartido, digamos que a pediatra, o facultativo, estamos compartido co Concello de Mazaricos. Pois consulta uns días en Mazaricos e outros días no Concello da Baña. Co conseguinte problema que os días que non está na Baña derivante a Mazaricos. E sempre entramos nesa situación. O que non podemos é estar facendo kilómetros para un lado, kilómetros para outro. Cando nós temos un centro médico en donde podríamos perfectamente, por número de cupos de rapaces e por as instalacións, ter un pediatra de maneira constante. E as cousas agrávanse, pois, cando un neno está mal non tes o pediatra aquí, entonces vas a Mazaricos, faz uns cuantos kilómetros hacia Mazaricos, chegas a Mazaricos e o pediatra si está ou se por casualidade non está, a cousa complícase do neno e dinche, mira, pois leva a urgencias ao hospital, entonces volta para atrás outra vez, perdendo o tempo e volvendo a facer kilómetros. Entón esta situación, bueno, pois está máis que atestada, non é cousa puntual, porque eu entendo que en calquer momento pois pode haber un problema puntual en donde pois un médico evidentemente ten un problema, non vai a traballar por unha baixa, por calquer cousa, pode pasar con 2 médicos, incluso pode pasar a coincidencia dos 3, pero serve o que ten é que cubrir ese servicio, e cubrirlo en condicións. Chegados a este punto, tomate esa decisión dende a alcaldía de poñervos en contacto, claro, para buscar solucións con sanidade. Solicitáchedes incluso unha entrevista co seu xerente, co seu máximo responsable. Que resposta tivechedes? Bueno, mira, a verdad que estes problemas agudizáronse o primeiro día, foi o día 24 de agosto, e nós xa tiñamos o día 23 solicitada unha reunión por os problemas que xa viñamos vindo de atrás, non? Non se había dado aínda estes casos tan dramáticos ou tan drásticos de falta de médicos, e xa, bueno, pues solicitáramos unha reunión, ademais, xa lle pusemos de carácter urxente, por unha serie de problemas que había no centro médico, non? Entre elas, pois, a situación do centro médico en sí, que, bueno, o Concello da Baña está asumindo todos os gastos de mantemento, tanto gasoil para as caldeiras en inverno, como a limpieza, como todas as tarefas de mantenimiento do centro, non? Bueno, a situación ahora mismo que pasa o Concello da Baña económica é moi precaria e estamos nos vendo pois nunha situación dramática para facernos cargo destos gastos, non? Entón, pois queríamos falar isto tanto co concelleiro como ca responsable da área da xerencia de Santiago de Compostela, que a cal pertence o Concello da Baña, non? Entonces queríamos, por un lado, tratar de alguma maneira que estos gastos os asuma
a Consellería de Sanidade. Por outro lado, levábamos tamén no orden do día a tratar, non? A sustitución do personal que traballa no centro médico, este tipo de problemáticas, non? De cando un médico está de baixa, que se cubra de carácter inmediato. Tamén levábamos no orden do día pois poder falar do tema da pediatría, deste problema tan serio que temos, porque afectanos dunha maneira moi directa, non? Eu o digo sempre, a Xunta enches a boca de promocionar o rural, de que o rural hai que ir ao rural, de que hai que cuidar o rural, pero despois faltanos este tipo de servicios no rural, que é o que decanto ao final cunha familia, pois veña para un concello, non veña para un concello. Unha familia que se quere estabilizar, que quere facer unha casa, que quere crear o seu futuro nun concello cos seus fillos, evidentemente valora os servicios que hai neses concellos, non? É unha cousa lógica. E se ti chegas ao Concello da Baña e ves que hai estes problemas no servicio médico, que cando vayas ter un rapaces, os nenos, os fillos, pois non vas ter pediatra de maneira constante, que vas ter que andar desplazándote, pois estas son cousas que decantan a xente a quedarse a vivir, a instalarse nun concello ou noutro, non? E por outro lado o tema de matrona, nós tiñemos dende sempre unha matrona pois asignada ao noso centro médico a xornada completa, e dende fai tempo, pois cando esta facultativa pois colleu unha baixa de carácter larga e unha prejubilación, pois vemos que non se está cubrindo o servicio de matrona tampouco, máis que certos días a semana, e vemos que unha maniobra para, ao final, pois deixarnos sin a matrona durante toda a xornada, non? Entón, estes temas xa os tiñamos pois como unha folla de ruta, xa tiñamos convocada e solicitada unha reunión, xa digo, tanto o concelleiro como a xerente da área de Santiago de Compostela, o día 23. Pois mira, casualidades da vida, o día 24 é cando pasa este problema de un solo médico, e ao día seguinte, o 25, un solo médico un par de horas, e despois, un par de días despois, o 28, pois volvemos a ter outro médico solo. Entón, bueno, pois as reunións xa estaban programadas, pero mira, parece como que xa sabíamos que a cousa que estaba delicada no centro médico. Este problema é serio, vemos que ademais é global, porque o mismo caso lle está acontecendo a Negreira e Santa Comba, e as solucións non se ven fáciles, porque manter un centro médico, dar servicio a él, entendemos que terá que ter por parte do Sergas tamén unha certa resposta, non? Eu creo que os concellos con menos capacidade, que no seu día cederon os terrenos e incluso fixeron o centro médico para que a Consellería neste caso xa tuvera, digamos, que todo feito, solamente se tuvera que facer cargo dos facultativos, dos médicos, non? E vemos que eso, a día de hoxe, o mantemento destes centros médicos, pois é moi costoso, porque, hai unha serie de gastos continuos, diarios, xa na época do COVID, era unha cousa xa, non vou decir inasumible, porque tuvemos o que asumir, pero cada vez que había un caso COVID tiñamos que ir ali, desinfectar, limpiar, eso era constante, incluso 2 ou 3 veces o día ter que ir desinfectar parte do centro médico, naqueles momentos tan críticos, non? E todo eso asumido con cartos do Concello, cartos que tiñan que ser destinados pois para outro tipo de melloras, porque por a súa parte a Consellería nunca nos compensou económicamente de ninguna maneira. A día de hoxe seguimos igual, acarreando unha serie de gastos que non son compensados, porque, se a Consellería igual que nos derivan pois outros organismos, pois unhas cantidades mensuales, pois o Fondo de Compensación Local para poder pagar o alumbrado, para poder pagar unha cousa, para poder pagar a outra, teríamos que ter unha partida para poder facer fronte a estos gastos, non? Que o que pasa? Que é certo que cada vez os concellos nos dan máis competencias, pero non nos dan unha compensación económica. Sacan unha normativa en donde, pois, a partir de ahora os concellos ten que facerse cargo como cando foi a Lei de Benestar Animal, por dar un exemplo, non? Sacaron unha Lei de Benestar Animal donde pois os concellos son responsables da recollida, mantenimiento e control de todos os animales pois perdidos ou tal, non? Pero non houve unha compensación económica para nós poder recoller esos cans, leválos a unha canceira que nos cobran por estancia diaria hasta que eses cans son adoptados, etcétera, etcétera. En este caso estamos na mesma situación. Nós non temos unha compensación económica para facer frente a estes gastos. E concellos como é ahora mismo da Baña, que está pois económicamente asfixiado, que temos unha deuda aí de máis de 1,5 millón de euros, vemos unha situación complicada para facer pois frente a este tipo de gastos, non? De todos modos, a problemática máis amplia sigue sendo a falta de cubrir vacacións, baixas, etcétera, etcétera. Entendo, alcalde, que están na búsqueda de solucións porque con este tipo de problemáticas tan severas o problema pode ir incluso a máis no ámbito económico. Sí, a verdad que estamos pasando unha situación, eu diría, non sei se xa de crítica a precaria, non?
o Concello de Baña ten un orzamento de algo máis de 4 millóns de euros e ahora mesmo temos unha deuda de algo máis de 1,5 millón. Entón, prácticamente a mitad do orzamento deste ano endeudado. Para maior problemática, pois temos prácticamente todas as partidas dos orzamentos, digamos que xa en negativo, non só agotadas, sino en negativo, non? Pois, por exemplo, cultura, deporte, son partidas que están a menos 30.000 euros, quero decir, que o orzamento que estaba dedicado para esta partida, que, no Concello da Baña, rondaba os 150.000 euros, máis ou menos, para esta partida, tanto para cultura como deporte, e a día de hoxe hai un gasto de 179.000 euros. E ainda nos quedan un par de meses para que acabe o ano. O mismo pasa ca partida, por exemplo, de mantenimento, de carreteras, destas cousas, non? Que no Concello da Baña, no orzamento, para este ano tiña pois unha cantidade de 92.000 euros, máis ou menos, un poquinho máis, 92.000 euros con algo, e a día de hoxe xa se gastaron, tiña un orzamento de 73.000 euros, e a día de hoxe xa se gastaron 92.000 euros, o sea, é unha cousa exagerada, non? En donde vemos que teremos que apretar o cinturón, teremos que prescindir de algúns servicios dos que se estaban dando que non sean o 100% necesarios para poder garantir pois os que realmente son necesarios para todos os nosos veciños. Temos facturas de luz do ano pasado sin pagar, 117.000 euros de luz do ano pasado. Facturas pendientes con alguna que outra empresa do ano pasado, do 2022, do expediente de crédito que se fixera, non? Do expediente que tiñamos arrastrado do ano pasado, e temos outras 44.000 euros a varias empresas sin pagar, non? Entón, a situación é moi complicada. A día de hoxe temos constantemente proveedores que nos están chamando, que evidentemente exixen o pago das súas facturas, estamos intentando, pois, pouco a pouco ir, pagando esa débeda, intentar, todas as posibilidades económicas que poda haber, rebuscar, ir deixando pois para gasto corrente estas axudas do POS que levaremos a pleno pois a finales do mes que ven, e intentar ir pagando pouco a pouco a todos estes proveedores, en especial estes pequenos proveedores do noso concello, que estamos facendo un sobreesforzo para intentar ir pagando da maneira máis rápida esas débedas que temos. De Concello da Baña, con todo, tamén van poñendo en marcha servizos que son absolutamente necesarios. Falamos, por exemplo, do caso como ven a ser o do A Baña Madruga, que son servizos de alta demanda necesarios para conciliar. Entendo que tamén están xa con esas labores de programación para o inicio do curso escolar, non? Sí, como ben digo, prescindiremos de servicios que en certa maneira pois sí podemos facer. Outros servicios como madrugadores, como as actividades de conciliación extraescolares, como seguir mantendo a biblioteca, como estes servicios vamos a seguir dándose e garantizando, non? Son fundamentales para os nosos veciños, para poder conciliar, para poder deixar os rapaces no colexio e que queden ali con atención, non? Esos servicios van a estar garantizados, igual que a axuda a domicilio, igual que outras moitas cousas, non? Incluso pequenas actividades que teñen un gran arraigo no noso concello, como o trail, por exemplo, pois vamos a tratar de facer uns gastos mínimos, pero vamos a celebrar igual o trail, pois vamos a intentar que os veciños pois realmente non perciban esa falta de liquidez que ten o concello, pero desde aquí pois pídolle que sean conscientes que teñan un poquinho de paciencia, porque, a situación é realmente delicada. Foi este un verán cargado de actividades na Baña. Vemos que en eso sí que non se baixaron os brazos. Hai infinidad de ofertas para os máis cativos, que quizás sean os máis necesitados tamén nestas datas, non? Donde hai máis tempo para o descanso, para o xogo, para a piscina. Aí sí, dende o Concello se volcaron en múltiples actividades para a xuventude. Van abriéndose por espazos para a Escola de Teatro, que ten a súa apertura de matrícula en opción de inscripción.
Pero tamén nos interesa moito saber como está o tema do colexio, porque sabemos que está en obras e sabemos que a día de hoxe, pois sabendo que estamos a 11 días vista da apertura do curso escolar, as obras entendemos que estarán moi avanzadas, non? Que ademais foron cunha forte inversión aí na Baña. Sí, antonte tiveron unha reunión, digamos que o director de obra, o encargado e xente que están pois facendo esta labor de reforma do colexio, e onte tuvemos pois unha pequena reunión tamén ali no centro, ca dirección, ca ANFA, e incluso despois, eu estuve falando co encargado da obra, non? Revisamos un pouquiño como está aquelo, si é certo que ahora mismo chegas ali e un di, madre mía, isto para o día 11 que empecen as clases vese complicado que este rematado, non? Eles están facendo, un sobreesforzo para que estas obras queden rematadas e garantizan que vai estar todo rematado, que os traballos de interior, de feito, prácticamente quedanlle 4 ou 5 aulas por rematar, as outras están rematando, pasando fregona, cerrando aulas para que despois, se faga unha limpieza máis enérgica. Despois o tema do tellado, o cambio do tellado tamén garantizan que o teñen finiquitado para o comenzo do curso escolar, esperemos que así sexa, e como xa comentáramos outra vez, que sí que teñen claro que o recubrimento por fora de toda a instalación non son capaces de acabalo en data, non? Sería un mar menor, porque, na zona onde estén traballando por fora, balizarase, terás as medidas de seguridade pertinentes para que os rapaces estén seguros, esperemos que cumplan co que nos comentan, co que nos din, para que o curso empece sin grandes problemas. Alcalde, non sei se a día de hoxe, así case a piques de arrincar o mes de setembro, teñen unha certa previsión de horas de calado para os vindeiros meses, se hai xa uns traballos previos para levar a cabo, decimos, en datas que se achegan. Ahora mismo estamos empezando unha obra na parroquia de Ordoeste, que en concreto no Canle, unha limpieza de cunetas e un aglomerado en Quente, que está facendo, de feito, empezaron onte ca limpieza. Contamos que, é unha obra rápida de facer, se fai de maneira continuada e non hai grandes problemas, contamos que en 20 e pico días este feita e rematada. Temos intención tamén de empezar o antes posible con un tramo de saneamento aquí en Sasoso, na parroquia de San Vicente. Son as dúas cousas que temos así agora para empezar xa, e o resto, iremos dándolle continuidade e iremos mirando de cara a un futuro e sempre tendo en conta esa situación económica que temos no concello. Eso por descontado, que hai que sempre valorar eso antes de escomezar calquer tipo de proxecto. Tamén queríamos preguntar ao respecto desa reunión que tivo lugar entre diferentes alcaldes socialistas de aquí da contorna, de Santa Comba, de Valdodubra, tamén de Negreira, que no arrinque deste mes tiveron para ir tratando tamén temas de importancia estratégica para o futuro entre os concellos, entre a colaboración intermunicipal. Entendemos que, abordarían diferentes áreas para conciliar tamén entre os concellos, non? Sí, foi unha reunión que tuvemos tanto con Negreira, Santa Comba e Valdodubra, en donde, foi unha toma de contacto, sacando Ángela, alcalde de Negreira, o resto, por decir de alguma maneira, empezábamos unha etapa, era unha maneira, de contactar, de comentar a situación que temos con cada un no seu concello, e despois mirar, esas mancomunidades que temos en conxunto, non? Está claro que concellos pequenos como noso, como Valdedubra, como Negreira e Santa Comba, que teñen un pouquiño máis volumen que nós, pero están máis ou menos nunha mesma línea, necesitamos traballar de maneira conxunta. Desa maneira, conseguimos aforrar costes. Entón, estuvimos tratando un pouquiño eses temas que levamos de mancomunidade, non? Nos temos unha mancomunidade con Negreira, pero aparte, os 4 concellos temos unha mancomunidade conxunta, onde compartimos, incluso material, un camión, unha serie de vehículos que costealos un único concello sería prácticamente imposible, non? Estuvemos dándolle un pouquiño esas voltas, falando deses temas, mirando o tema desa fracción orgánica dese cuarto contenedor, que a verdad que tamén se
se nos fai un pouquiño costa arriba a todos os concellos, porque, bueno, é un novo gasto que temos que pagar os concellos en donde... Falamos do contenedor marrón, entendo, non? Falamos do contenedor marrón, efectivamente. Temos que facernos cargo desa instalación, dese mantenimiento, desa recollida que supón pois un gasto moi considerable para os concellos, non? Entón estábamos valorando as posibilidades de ir pola línea de recollida, ir pola línea de apostar por composteiros e por pois unha línea un pouco máis ecolóxica, non? Pois tratamos ese tipo de situacións e de contidos. Pois todo para que no medio prazo podamos gozar dunha xestión máis eficiente e ter servizos revitalizados tamén entre os concellos, que ademais pois están entre a Baña, Aldo Dubra, Negré e Santa Comba, pois a piques tamén de arrincar ese programa de emprego de Xuventude 2023. De momento, tan só temos a confirmación de que haberá ese programa, pero nos vindeiros días sabremos moito máis ao respecto do programa, que xa non é unha novidade que se faga entre concellos. Na Baña, claro, siguen a traballar tamén noutras actividades xa de ámbito máis cultural, cos emplazamentos das matrículas para a Escola de Música da Baña, con unha oferta de ata 14 especialidades, vemos, para este novo curso, e tamén coas festas, que ademais se daba a coñecer que teñen xa programado. Entendemos que isto será por parte da Axuda Veciñal, as súas festas da Virxe do Bo Suceso, que cheguen como cada setembro. Sí, efectivamente, o día 8 e o día 9 temos as festas aquí na parroquia de San Vicente da Baña. É certo que son as festas máis centralizadas, por decir de alguma maneira, non? Pero non deixan de ser unhas festas dunha das parroquias do concello. A verdade que nos alegramos moito que ao final pois se formara unha comisión de festas e se levaran a cabo pois estes 2 días, porque, había esa sensación de que este ano pois non había así moitos voluntarios para organizar, para facer. Está claro que o Concello non pode meterse neste tipo de organizacións, porque, como digo, é unha parroquia máis das 15 que temos, e o Concello non pode estar organizando as festas das 15 parroquias, non? Pero hubo sorte de que se formou unha comisión de festas, eu e os veciños estamos moi contentos de que a xente, pois, ao final, pois, se bote de un paso para diante, se organice, se fagan e teñamos pois unhas festas para poder disfrutar coa súa verbena, coa súa sesión vermú, que pois sempre é de agradecer que a xente se implique, se involucre e que saca adiante pois este tipo de festas. José Antonio Pereira Gil, alcalde da Baña, moitísimas grazas por atendernos. Non sei se hai algún tema máis para abordar. Entendemos que tamén, pois estarán con outras labores dende o Concello. Simplemente, pois por comentar así algo máis que estamos, pois finalizando esa labor de limpeza xenérica de cunetas, de mantenimento de carreteras, o que finalicemos, digamos, co que son as carreteras asfaltadas, empezaremos co mantenimento e ca limpeza das pistas. Pois pouco máis, animar os veciños a que este día 8 e este día 9 pois veñan a San Vicento a festexar con todos nos as festas, e nada, decirlle aos veciños, eso sí, que sean conscientes da situación que temos no Concello, pedirlles un pouquiño de paciencia, que este ano e parte do ano que ven vamos a pasar unha situación delicada, pero que vamos a tratar de solucionala, que vamos a solucionar e que vamos a volver a darlle pois ese pulo ao Concello da Baña para que se sepa que está aquí o Concello. José Antonio Pereira, moitísimas gracias por atendernos. Moitas gracias a vos e un saludo a todos e a todas.